Na Asociación do Porco Celta, que tamén levo varios anos ejercendo de vicepresidenta, unha labor que está facendo a Asociación do Porco Celta de Galicia, que estamos aumentando en ganaderías, en comercio. Ahora a xente xa empeza a saber onde se pode comprar o porco celta, porque hasta ahora non se sabía, e agora xa hai bastante no mercado. Tamén falo como gandeira, que teño en Robiá. Xa levo, non sei se 16 ou 18 anos exercendo en Robiá de ganadería. Empecé un pouco de bromas e, bueno, teño aí todos os castaños da zona cerraos, os meus e os dos veciños, claro, que me agradecen moito, porque os cerdos fai unha labor moi boa pos incendios, porque limpian os castaños, moito máis que as cabras, que están todos cas cabras, pero limpian máis os cerdos que as cabras. Bueno, e depois aparte a calidad, que non ten nada que ver co outro porco que se aproveita todo, pero bueno, este ten outra calidad, os jamois, chorizos, salchichón, bueno, espectacular. E de lo aprobar agora os nosos cociñeiros que están aí, unha degustación que traen, xa veredes como cambia a calidad. Polo resto, pois nada, a xente que se anime pois, a ter un pouco de ganadería, porque cos incendios que tuvemos eses anos de atrás, vai ben que nos limpien os montes. Debrozar non vamos poder debrozar todos, entonces hai que poñer un pouco de ganadería, entre todos un pouco a ver si quitamos os pueblos, os povos un pouco dos incendios que nos achacaron moito nos últimos anos. Nada, pois moitas gracias aos representantes da Diputación, aquí Bernardino, que sempre temos aí disponible no Inorde. Moitas gracias por todo, bueno, o Concello do Barco e a Diputación por darnos estes placeres.